falta gritar, Gabriel. Unha bonita mañá de outono, Pacho Librín e o seu can Chispa saíron de excursión. Foron á montaña de San no Medio, que estaba preto da súa casa, para ver as paisaxes e apañar cogomelos. Chispa perseguía unha folla que parecía unha bolboreta. O vento movía a folla e Chispa, que quería darlle coa pata, foina seguindo. Pacho estaba observando un gran cogomelo ao pé dun castiñeiro. Mentres o apañaba, Chispa foise afastando del, perseguindo a folla. Cando reiniciou a camiñada, decatouse de que o can non estaba. Asubiou e chamou por el: «Chispa! Chispa!», pero o can non respondeu. Puxose a buscar por todas partes, ata que chegou a un regato. Na beira atopou unhas pegadas e decidiu seguilas, pensando que eran de Chispa. Camiñou o regato arriba case unha hora. Cada vez había máis árbores, máis silvas, o camiño máis estreito, era moi difícil avanzar. Entón deuse de conta de que se perdera. Estaba canso e sentouse a pé dunha árbore. Pacho lembrou que tiña un mapa na mochila e quitouno para ver se atopaba o camiño. De súpeto escoitou un rumor de xente que falaba. Seguiu as voces e descubriu que saían de detrás dun arbusto. Apartou as polas un pouquiño e encontrou unha familia de coellos faladores. Necesitamos comida, xa non nos queda nada para comer. Temos que ir á parte máis alta da montaña. Ali hai moitas máis árbores e plantas e será máis fácil atopar alimentos. A Pacho déronlle pena os coellos e decidiu darlle a froita que levaba. Colocouna debaixo do arbusto e botou a rodar unha mazá para que se decatara. Os coellos atoparon a froita e a carón da froita un humano. Os animais, por medo, non se atreveron a chegarse. A coelliña máis pequena tiña tanta fame que non se puido resistir e comezou a rillar unha mazá. O resto da familia foise achegando pouco a pouco. Mentres comían, Pacho explicoulles o seu problema. Os coellos contáronlle que viran pasar coxeando un can pequeno, branco e gris. Pacho decatouse de que o can era Chispa. Os coellos, agradecidos, decidiron axudarlle na busca. Mentres intentaban atopar as pegadas do can, escoitaron uns xemidos de dor. Chispa, é o meu can, imos por el. Cando empezaron a camiñar, a mamá coella dirixía o grupo porque sabía todos os camiños. Despois dun longo recorrido, chegaron á cima da montaña. Que desilusión, ali non había ninguén. De súpeto escoitaron un ladrido suave que saía dunha peña que tiña unhas marcas. Pacho sabía que eran números romanos, porque os tiña visto na biblioteca, pero hoxe non lle interesaban. Deron unha volta arredor da pedra, e ali estaba Chispa. O canciño estaba deitado. Empezou a mover o rabo de alegría, pero non se puxo de pé. Pacho colleuno no colo e descubriu que tiña un pincho nunha pata. Quitoullo con coidado e lavoulle a ferida con auga. Chispa deulle un lametazo e púxose a brincar. Entón descubriu aos coellos, achegouse a eles e empezoulle a ladrar. De súpeto escoitouse un trono e púxose a chover. Os coellos botaron a correr mentres gritaban: «Correde, vinde con nós!».
Os coellos metéronse por un burato que había na peña, que era a entrada dunha cova. Alí agardaron ata que parou de chover. Cando rematou a tormenta, Pacho decidiu regresar. Deulle as grazas aos coellos pola axuda. Os coellos indicaronlle un atallo para chegar antes á súa casa. Pacho invitounos a visitar cando quixera, e os coellos prometéronlle ir cando non houbera xente no colexio. E por que había números romanos no monte? Iso queda para outro conto.